consumo e depuración de augas. O complexo intermareal Umia Grove está incluído dentro do Convenio Internacional Ramsar para a protección de humedais. Este tipo de ecosistemas acollen a gran biodiversidade, fauna, flora, especies, moitas delas tamén de uso alimentario, con importancia social e económica que isto ten. Ademais, este tipo de medios axudan a regular o ciclo da auga, axudan a purificar a auga, a garantir a calidade da mesma ao longo do seu ciclo, e tamén teñen unha importancia ecolóxica indirecta a través de reter carbono. Axudan, por tanto, a controlar, a mitigar os efectos do cambio climático. Incluso a nivel social ten un, humano ten unha función importantísima e é que axudan a controlar as inundacións e a reducir o impacto de fenómenos tanto atmosféricos como incluso de outro tipo. Cada vez que hai tsunamis, os manglares costeiros, ali onde se conservan, axudan a reducir o impacto e o dano que estes causan sobre a poboación local. Como podemos ver neste experimento recreado no vídeo, vemos como unha boa rede de manglares protexe a poboación litoral. No noso planeta, a auga está presente por todas partes, por terra, mar e aire. Mesmo dentro dos seres vivos acadamos unhas porcentaxes importantes de auga, achegándose a case totalidade, é dicir, a un 97-98% no caso de augamares, de medusas. Mesmo en sementes, aquelas que nos coñecemos moitas veces baixo o nome de froitos secos, unha de cada 20 acaba sendo auga. E a viabilidade desas sementes depende de conservar esa auga e de ter capas impermeables que a manteñan. No caso do corpo humano, andamos cerca dos 2/3, se ben esta cifra varía ao longo da idade e outros factores. A estrutura molecular da auga é moi sinxela, un átomo de oxígeno e 2 de hidróxeno. Pero dentro desta sinxeleza ten características peculiares. Funciona como un dipolo, ten unha carga electrostática que lle permite unirse e formar pontes de hidróxeno entre moléculas de auga como con outras moléculas presentes. Esta estrutura fai que a auga, ao solidificar ou conxelarse, forme unha estrutura hexagonal en forma de panal de abella, dando como resultado algo bastante peculiar, é que a auga sólida, o xeo, pesa menos que a auga líquida. Isto vai facer que o xeo flote, que aboie por riba da auga líquida, facendo mesmo unha especie de aillante e permita que siga a vida por debaixo da auga. Deste modo, podemos ver animais andando por riba do xeo e por baixo, na capa líquida de ríos, de lagos, pois a vida, os peixes continúan e outros animais continúan normalmente. Esta estrutura da auga e a formación de pontes de hidróxeno é o que explica tamén a súa alta tensión superficial, o que se coñece coloquialmente como a pel da auga, a súa viscosidade. Isto fai que, o que explica, que podamos ver como algúns animais non afunden na auga, algúns pequenos insectos, non afunden nela, mesmo son capaces de camiñar sobre ela. E tamén, polo que vemos, o efecto polo que metemos un tubiño nun vaso con auga, e vemos como o líquido se pega ás paredes dese tubiño, como fai esa forma cóncava, esa forma de C. Isto é por esa viscosidade, por esa tensión do propio líquido. Isto, este efecto é aumentado canto máis finiño sexa o vaso, canto máis se é do tamaño dun pelo, a auga case prácticamente trepa por ese conducto. E isto é o que explica que as plantas teñan a súa propia circulación do zume, sen necesidade de ser movido por un corazón. Vasos moi finiños nos que o líquido xa case trepa por el, cunha moi pequena enerxía de activación que é grazas á transpiración nas propias follas. Isto explica que que o zume poida, a savia, poida circular polos metros, mesmo dúcias de metros, dunha grande árbore. Outra característica importante da auga é o seu alto calor específico, isto é, a cantidade de enerxía necesaria para variar a súa temperatura. Isto fai dela un bo almacén térmico e fai dela un bo amortiguador fronte ás variacións meteorolóxicas. Notamos con facilidade como as zonas costeiras teñen un clima máis suave, menos extremo que as zonas continentais, que as zonas máis interiores. Pero en zonas como a nosa,
ou a costa galega, igual que outras partes do oeste europeo, estamos afectados por un brazo, por un lateral da corrente do Golfo, que fai que teñamos unha climatoloxía máis benigna, moito máis suave, da que nos tocaría. É dicir, da que teñen outras partes de América ou de Asia na mesma latitude. Falaremos agora da auga como recurso e para iso imos empregar un símil. Se toda a auga do planeta, en todas as súas formas, nas nubes, nos mares, pozos, acuíferos, ríos, se toda a auga do planeta fose un bidón de 25 litros, o tamaño aproximado dos que adoitamos ver en fontes para beber en oficinas e demais, de ser así, os ríos e lagos superficiais sería escasamente un vaso. Apenas o 3% da auga do planeta é doce, e a maior parte desta está en forma de xeos ou soterrada en acuíferos e en pozos non sempre accesibles ou aproveitables. Menos do 1 por mil da auga do planeta circula pola superficie en forma de ríos e lagos. De modo que cada vez somos máis persoas dependendo dun recurso cada vez máis escaso e valioso. A hora de calcular o noso consumo en auga, non temos que pensar só no que consumimos directamente, ben sexa bebendo ou nas actividades que utilizamos para higiene, lavarse, lavar a roupa, os platos, senón que temos que pensar tamén noutra pegada, a través noutro consumo de auga, a través dos alimentos e a través dos bens que consumimos. Para producir os nosos alimentos e produtos agrícolas, necesitanse grandes cantidades de auga. É ben coñecido o caso do arroz, cultivado en humidais, pero mesmo para producir un kilo de algodón fan falta 10 toneladas de auga. É unha cantidade moi similar para producir un kilo de carne vermella. No caso das carnes e do gando, estas necesidades de auga son maiores canto máis intensivo sexa o seu modelo de producción, é dicir, canto máis dependan de pensos, de forraxes, en lugar de empregar pastoreo. Podemos repetir este exercicio con outra serie de produtos alimentares e vainos a dar cifras que adoitan chamar a atención. Moi especialmente, como decimos, no caso das carnes vermellas, as carnes de rumiantes, polo seu proceso digestivo, teñen uns consumos de auga moi importantes comparado con carnes brancas, aves e demais. Seguimos o ámbito doméstico, o noso consumo de auga relacionado coa villa. A veces podemos esquecer que unha villa aberta por completo pois enchería un caldeiro nun minuto. A cisterna do retrete, que a súa función debe ser a que é, e nunca exercer de papeleira ou similar. A ducha e a bañeira, unha ducha por motivos de hixiene é suficiente con 3, 4 ou 5 minutos. Se o que queremos é estar 15 minutos por motivos de relax, pois case sería máis interesante encher a bañeira, nesas ocasións. E, por suposto, a lavadora e os lavabaixelas, que son aparellos con unha importancia grande dentro do consumo de auga dunha vivenda tipo. A pegada hídrica de produtos industriais tamén dá unhas cifras sorprendentes, moi especialmente en certos casos, como o plástico e o aluminio. Fabricar unha botella de plástico de medio litro require 30 litros de auga. E se falamos dunha lata de aluminio, dá unhas cifras moi superiores. Sendo así, é moi interesante poder consumir, sempre que sexa posible, auga da villa, e, cando nos decantemos por bebidas envasadas, escoller sempre que sexa posible envases retornables. Imos abordar agora o ciclo urbano da auga. A auga de distribución, a auga da villa, é captada en acuíferos accesibles ou en auga superficial, de ríos, de encoros, e tratada en estacións de tratamento de auga potable para garantir a calidade da mesma. Retíranse de impurezas, desinfectase e enviada a depósitos dende os que irá baixando por gravidade mediante o sistema de vasos comunicantes ás vivendas, fábricas e centros de consumo. Unha vez que utilizamos esta auga, pois é recollida a auga residual,
das duchas, dos inodoros, dos fregadeiros, e vai a ser enviada non directamente ao medio natural, senón que debe pasar por unha depuradora, por unha EDAR, Estación Depuradora de Aguas Residuais, para retirarlle a carga contaminante e poder enviála pois ao río ou ao mar, pois cumprindo a legislación e cuns parámetros que evite a mortandade de fauna e flora. Todo este sistema, dende a captación, potabilización, distribución e depuración, require unha serie de equipos profesionais e require tanto consumos de enerxía como de reactivos, como estacións de medición e de control para chegar a completar este ciclo. Vemos aquí o esquema dunha estación de tratamento de auga potable. Logo de retirar, con un efecto semellante a unha peneira, follas, ramaxes e outra serie de corpos sólidos, engadimos de auga os reactivos para realizar a coagulación e floculación posterior. Estos poden ser sulfato de aluminio, de ferro, pode ser cal, amidón, e remexemos esa auga para disolver ben ese reactivo. Despois, nos tanques de maior tamaño, vaise realizar este proceso de floculación e coagulación e van formar fangos que na súa maior parte van ir ao fondo e podamos retirar. Logo, posteriormente, a auga pasa por filtros de area, un filtro, unha capa de medio metro de area, onde se acaban de reter partículas, e xa pasa, finalmente, as instalacións onde se engade o desinfectante, habitualmente cloro, para sair posteriormente á distribución. Os procesos de coagulación e floculación consisten en, mediante o engadido deses reactivos, facer que as partículas en suspensión se unan entre sí, que formen agregados, que formen corpos máis amplos, unha especie de grumos, que ben poidan flotar ou ir cara ao fondo e ser deste modo retirados da mezcla. Imos representar este proceso de coagulación e floculación mediante un pequeno experimento. Para iso imos utilizar cacao en pó, para ver esa turbidez na auga. Remexemos en dous frascos de tamaño semellante, e o da esquerda imos engadirlle o coagulante. Vai ser, neste caso, é alume, é o sulfato de aluminio, pero poderíamos recrear este mesmo proceso pois utilizando cal ou utilizando amidón. Botamos en cantidade suficiente o reactivo e remexemos para a súa total disolución. Remexemos e imos ver o proceso acelerado, un proceso que leva varios minutos, imos a velo a velocidade a partir de agora aumentada por 8, para que podamos ver o máis rápido posible o efecto deste proceso. Ao cabo duns minutos, comprobamos como a auga vai collendo un poquinho máis de claridade, vai perdendo esa turbidez e as partículas de suspensión foron formando agregados que na súa maior parte foron ao fondo, onde poderán ser tratados mediante o circuito de tratamento de fangos. E a auga pasa á seguinte fase xa algo máis clara. Aquí estamos vendo o lugar onde se produce esa reacción nunha potabilizadora, nunha etapa de tamaño real. O que temos aquí é os tanques de area. Aquí temos aquí debaixo é a capa de area que fai de filtro, unha capa de entorno a medio metro, que vai retendo aquelas partículas ou aqueles restos de coágulos que se puderan formar. Por debaixo a auga pasa cara ao interior do edificio onde se realizará o proceso de cloración para desinfectar. Os filtros requiren un mantemento, periódicamente son
limpados con auga e aire a presión para retirar as partículas que farán quedando atrapadas. E unha vez que utilizamos as augas residuais van a ser recollidas e tratadas nunha EDAR, nunha estación depuradora de augas residuais, para poder mandalas cunha mínima de condicións ao medio receptor. O primeiro que teremos será un pozo de grosos e un sistema de peneiras para recoller as partículas sólidas, hasta o tamaño dun chícharo, e a auga pasa a un tanque de decantación e flotación, donde a auga, en canto chega a un repouso, as areas e partículas van ir cara ao fondo, mentras que graxas, escumas, aceites, pues van a flotar na parte superior. Ambas fases van a ser retiradas mecánicamente e a auga pasa, polo medio, cara á fase seguinte. O tratamento biolóxico vai nos permitir retirar os restos orgánicos, a demanda biolóxica de oxígeno. O parámetro no que nomeamos, pois a forma de medir o que é a carga orgánica. Pensemos no que sae do retrete, por exemplo. Pois vamos a, mediante o metabolismo de microbios, imos transformar eses corpos orgánicos complexos, eses compostos, imos transformalos en metano, imos transformalos en CO2, en auga, en compostos máis sinxelo, que algúns deles mesmo poidan ser liberados á atmósfera, ou mesmo recollidos. En algúns casos, o gas metano pode ser recollido e aproveitado como combustible. Despois, pasamos a un tanque de tratamento químico, onde realizaremos a floculación e coagulación, como falamos no caso das potabilizadoras. E, por último, pode haber un tratamento terciario, un tratamento extra de desinfección a través de rayos ultravioletas ou do ozono, para en función do tipo de medio que vayamos a marcar. No caso de vivendas aisladas, non conectadas ao sistema de saneamento, é interesante a instalación de fosas sépticas, moito máis interesante que un simple pozo negro, ou é, dende logo, moito mellor que a verquedura simple ao propio río ou regato. A fosa séptica vai a recrear os canales de os tanques de sedimentación, vamos a poder recoller partículas sólidas, espumas e grasas e facer que a auga saia pois con menor carga contaminante. É especialmente interesante esta fosa séptica se vai unida despois a zonas húmedas. É unha forma de tratar mediante plantas especialmente adaptadas reducir a carga orgánica das augas residuais. É o que se coñece como sistemas de lagunaxe. Mesmo grandes poboacións poden ser con este sistema habendo superficie disponible. A calidade das augas pode verse mermada gravemente por mor da contaminación. Hai moitos tipos de contaminación. Pode estar asociada non só aos procesos intrínsecos da propia actividade humana que fomos describindo, cando falamos do ciclo urbano da auga, senón tamén a existencia de verquedoiros, especialmente daqueles máis antigos, sen impermeabilización ou puntos incontrolados de verteduras de entullos ou residuos, tamén pola actividade industrial, e mesmo a actividade agrícola e gandeira pode ser unha fonte importante de contaminación en caso de non cumprir as máis elementais necesidades de prudencia e de bom manexo. Tanto polo que refire a utilización de elementos fitosanitarios como os propios abonos, os propios fertilizantes, xa sexan sintéticos ou orgánicos, tipo purín, deben ser aplicados respectando coas debidas medidas de precaución e respectando a capacidade de acollelos do chan ou do cultivo en concreto. A intrusión salina consiste na entrada de auga salgada en acuíferos costeiros por sobreexplotación dos mesmos. É un fenómeno frecuente na costa mediterránea. Un fenómeno grave asociado á contaminación é o da eutrofización. Isto prodúcese cando, nun medio acuático, chegan enormes cantidades
do que son nutrientes para as algas, se xan compostos nitroxenados, fosfatados, e acaban sendo alimento, promoven a proliferación desmesurada de grandes cantidades de algas, de algas unicelulares normalmente, ou incluso bacterias fotosintéticas. Isto acaba facendo unha enorme cantidade de biomasa que, en canto morre, para poder descompoñerse, consume cantidades enormes de oxígeno, secuestrando, por tanto, da auga, e causando unha hipoxia, unha falta de oxígeno, que acaba supoñendo un problema para toda a fauna acuática presente nese medio. Para evitar isto, por tanto, hai que ter especial precaución en manter coidado, pois, na fertilización, en cultivos, non causar estos excedentes, estas augas enxurradas cheas destes nutrientes, e tamén o mesmo se falamos das augas residuais. As augas das lavadoras, con detergentes, con fosfatos e fosfonatos, pois tamén poden alimentar este proceso. As augas eutrofizadas van a amosar un aspecto turbio, con masas verdes ou marróns aboiando, con moi pouca presenza ou con unha diminución importante da vida animal. Para evitar todo ese tipo de situacións, hai cousas que nós podemos facer, dentro do noso día a día, no noso fogar e na nosa vida cotiá. Cando merquemos unha lavadora ou un lavapratos, deberemos atender a etiqueta enerxética. Non só nos permitirá escoller aparellos eficientes, con menor consumo eléctrico, con menor nivel de ruido, senón que tamén nos permitirá escoller aquel aparello, comparar entre as distintas marcas, e escoller aqueles aparellos con menor consumo de auga. Debemos pensar que na vida útil, nos anos que dura este aparello, pois isto vai ser un factor determinante, tanto a efectos económicos como ambientais. Tamén debemos facer un manexo correcto destes aparellos, utilizando os programas adecuados, non utilizando os baleiros nin a media carga, a menos que teñan programas reducidos, e utilizando sempre os ciclos máis ecolóxicos. Debemos pensar que moitas veces os ciclos curtos acaban sendo máis caros en termos de auga e de enerxía. Tamén será interesante utilizar un detergente adecuado. Tanto nas doses, teñamos presente a este respecto que as augas galegas son brandas, son de baixa dureza e, por tanto, necesitamos menores doses de detergente, como escoller, sempre que sexa posible, aquelas formulacións sen fosfatos nin fosfonatos, para evitar contribuir ao proceso da eutrofización. Tamén na villa e ducha podemos facer uso de elementos de aforro, tanto aireadores, perlizadores, difusores, para sacar a escuma con maior axilidade e con menor consumo de auga, como redutores de caudal, para instalar onde na base da mangueira da ducha, tamén reducir, aumentar a presión reducindo o consumo de auga. E tamén, aproveitando augas toda canto paidamos, reutilizando a auga de cocer escasa en sal, unha vez fría serve para regar as plantas, tamén podemos utilizar para isto cando a auga inicial, antes de meterlo na ducha, cando ainda non está a temperatura caída, podemos recollelo nun caldeiro, utilizala para fregar, para regar as plantas, etc. Aproveitar todo este tipo de sobrantes, sempre que sexa posible, e incluso, sería interesante, se temos xardín, pois nas baixantes, acoplar un depósito de auga da chuvia, de modo que nos permita para regar poder utilizar este tipo de auga. Un capítulo especial ten o inodoro. O retrete ten un traballo básico, importante, duro, e non necesita que llo fagamos máis complicado do que xa é. Baixo ningún concepto deberemos botar nunca polo retrete nada que non é a súa natureza. Debemos utilizar exclusivamente papel higiénico. E se utilizamos as toalliñas de material non tecido, ou coñecido como papel higiénico húmedo, en toalliñas, isto debemos ter claro que non é papel,
que non se degrada, diga o que diga o fabricante, e nunca debe ser desbotado, en caso de utilizarse, nunca debe ser desbotado polo inodoro. Debe ser eliminado nunha papeleira e no sistema de recollida e tratamento de lixo. Nunca polo inodoro. Cando estas toalliñas chegan aos sistemas de saneamentos, acaban facendo un tapón e acaban causando perdas económicas de milleiros de euros e danos ecolóxicos tamén por rebordes e por verteduras. O igual que falamos no caso dos detergentes para lavalouzas e para lavadoras de escoller formulacións máis ecolóxicas, sen fosfatos nin fosfonatos, e mesmo mirando posibilidade de mercar produtos de gama ecolóxica, atendendo a ecoetiqueta, pois o mesmo nos imos recomendar para produtos de limpeza xeral. Escoller gamas ecolóxicas e mesmo ter presente que boa parte deles, unha parte deses produtos, poden ser sustituídos por receitas artesanais, por elementos naturais. O vinagre vai a ser un bo desinfectante e axuda a quitar olores, a disolver as grasas. O mesmo o zume de limón, que tamén nos vai a servir para quitar manchas de óxido na roupa. O alcohol desinfectante vai a ser bo para limpar os vidros, vai a ser un desinfectante moi útil para todo tipo de superficies. O bicarbonato para limpeza en seco de alfombras, de moquetas, vai nos a servir para limpar os fornos. Todo este tipo de formulacións vai nos a permitir mellorar a saúde e mellorar a saúde tanto nosa como a das augas e incluso pode permitirnos aforros económicos. Debemos ter presente tamén que podemos aforrar auga a distancia, é dicir, aquela auga que non vemos, pero que forma parte do ciclo de fabricación dos materiais. O que é a pegada hídrica dos nosos bens e servizos que consumimos. Polo tanto, ter en conta isto, escoller, pois, evitar envases dun só uso de plástico e aluminio cando sexa posible, escollendo outras formulacións, aplicando as tres R's, os tres R's no noso ámbito, reducir, reutilizar, especialmente mediante o uso de baterías recargables, envases retornables, colaborar coa recollida selectiva e intentar que se poida reciclar a maior porcentaxe posible dos nosos residuos. Isto inclúe a compostaxe, transformar os nosos restos orgánicos en fertilizante, en lugar, en compost, en vez de enviar ao lixo, pois tamén nos vai a permitir aforros de auga e enerxía, e escoller, sempre que sexa posible, materiais reciclados, tanto en pois bolígrafos feitos de plástico reciclado, como, moi especialmente, papel, tanto para uso sanitario, como, é dicir, papel, é dicir, en lenzos, en mantelerías, en papel higiénico, como en folios, cadernos e libretas. A utilización de papel reciclado permite aforrar non só recurso evidente, como é a madeira e como son as árbores, senón tamén cantidades importantes de enerxía e de auga. Por este motivo, é polo que recomendamos moi vivamente utilizar materiais reciclados e colaborar coa recollida selectiva dos mesmos. E por último, tamén podemos facer un uso responsable da auga nas nosas hortas e xardíns. Escoller especies autóctonas ou parentes cercanas das mesmas adaptadas ao noso clima, ás nosas condicións, vai nos permitir tanto un aforro de auga deste importante recurso, como tamén limitar os traballos de mantemento e de cuidados que estas plantas vayan a necesitar. Así, uvas de lagarto, que mesmo nos vai a servir para confeccionar xardíns de rocha e composicións, carpazas, o iberis, unha planta frecuente que podemos atopar en viveiros e é un parente moi cercano do carraspique das nosas dunas, ervas de San Xoán, lavandas, estripos, moi especialmente para o que son confeccionar peches das nosas fincas ou cerrados, ou para darlle pois unha nota dun porte arbustivo a unha composición. Edras en lugar de céspedes para tapizar superficies. Este tipo de acabados nos permitirá mellorar o tratamento hídrico das mesmas. Moitas grazas e deica ao próximo vídeo.